señoras, señores, son as 6:20 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se ainda non nos seguides nas redes sociais, xa sabedes que aí en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas maravillosas que, atención, como sempre, cociñan dous auténticos artistas e hoxe temos connosco a deusa. Así que pase, por favor, Xulio Mato, Merchi Rodal, un aplauso por ele. Sí, está de la vendo, está de la vendo. No, non é el, é ela. Aí está de la vendo. Eu son eu. Sí, é a deusa das tortas. Pero hoxe, señoras e señores, é un día moi especial para este programa porque o señor Xulio Mato está de aniversario! Moi ben. Que cousa máis bonita na vida. Moi ben. Xulio Mato, aí onde o vedes, ten máis anos dos que aparenta, Sí, é desa xente que se conserva ben, pero en realidad está máis cerca da xubilación que de ser universitario. A tristeza é esa, A tristeza é esa, é a realidad. Así que moitas felicidades, un placer pasar contigo. Moi vos os hojaldas que trouxeches. Gracias. Moi ben. Nos proveis, pero... É os nevaditos. É verdad, tú tamén os nevaditos, moi E ben. por que nos probache? Porque veño de comer, ainda ahora. Eu comín tarde hoxe. É un vicio que tes? Sí, é un vicio que teño. Pero levarei un pa a casa, vale? Para probar, Vale. se me deixes. Hombre, por supuesto. Non sei se Noel. probou a deusa das tortas das sobremesas. Nada, a mí non me invitó a nada. Pois estaban ali. Nada, eu que non me invitan, eu non Tens que collo. buscar na M. De Merchi que había un de cada. Pois sí, porque, señoras e señores, hoxe temos a gran sorte de contar entre nós coa deusa das tortas. Isto é un pouco rutinario xa, A min gusta. Sí, vale. Sí. A ver. A min gustame porque, eu que sei, é como se viras a Deus aí arriba. Ves? Bueno, sí. De feito, vexo moito máis que na misa. Ten o seu. Está ben, é como máis ben buscalo, non? Buscar a excelencia, como queren facer os cociñeiros de hoxe, cunha receita maravillosa que nos trae Ana de Andrade en Pontedeume. Hola, son Ana de Pontedeume e veño ca Asociación de Veciños. Me encantan as empanadillas. A mí me gustan moito recheas de crema pastelera, uvas pasas, chocolate. A mí o que sea da feirada me gusta todo. Quería saber como os facedes aquí, porque eu, claro, eu teño a miña receta, como os fago eu. A ver, estes cociñeiros que tedes aí, que sempre fan unhas cousas que dá gusto levantarte do sofá e dicir, bueno, vou a comer algo. Metenche un apetito no corpo que non vexas. Saludo a todas as miñas veciñas, un besiño para todas. Moi ben. Toda a razón, Ana de Andrade en Pontedeume, que aquí pasámoslo fatal. A verdade é que con todo comida, que desastre. A verdade é que vir traballar así non apetece. Nada. Non apetece nada vir traballar así, eu, de verdade. Se non te apetece así, como te apetecerá? A mí apetecíame máis ben non vir traballar. Xa. Pero hai que vir. Pero. Non, é así. Para lucir hai que sufrir, caño. Correcto, exactamente. Para presumir tamén, non hai que sufrir. Bueno, pois, Ana de Andrade en Pontedeume que nos pedía empanadillas, pero empanadillas un pouco particulares, porque estamos acostumados a comer empanadillas máis ben salgadas, pero neste caso van ser empanadillas doces, Xulio Mato. Sí, señor. A ver. Que é a miña especialidade, como ben sabes. No. No. Vale, Pero eu vou facer unhas moi clásicas que moitos fogares de Galicia recordarán porque as abuelas facían sempre estas empanadillas. Antes de que sigas, algunha vez fixeches esas empanadillas ou é a primeira vez, como sempre? No, fixeron máis veces, pero como a hoxe non. Ah, vale. Entón. Vou facer Vou facer unhas recheas de crema pasteleira, unha crema pasteleira moi rica, como ben pedía a convidada, e outras vou nos rencher de queixo con marmelo. Que che parece? Maravilloso. Pois fantástico. Que che A ver, pasa? Merchi, que fai? Que che pasa? Que os anos danche, que sei, danche inteligencia. Non sei, a partir de mañá digo cho. Parece que ven bastante ben Xulio Mato, pero claro, diante del ten a deusa, entón a deusa que traerá na súa cabeciña de deusa? Bueno, eu vou facer empanadillas doces tamén, por suposto. Aí está. Pero vou na rechear dun doce que facíamos na miña casa fai moitos anos, que era un plátano caramelizado. Como? Era sempre cando había festa, miña nai facía plátano, facía un caramelo, poñía o plátano e despois poñía unha cullerada de xeado por riba. Espera. Entón, o de que sexas boa nas sobremesas, venche porque xe tiñas unha deusa do Olimpo que é a túa nai. Claro!
Xa que tua nai é... Saludos, mamá! Tua nai é a deusa maior, non? É como Zeus da sobremesa. Sí. Que fuerte. Moi ben, gústame. Vale, pois, señores, imos facer empanadillas doces no Voltas co Prato, así que queden, marchamos con Merche Rodal. Veña. Bueno. A ver, Rodal, contame. Empezamos facendo un caramelo. Sorpréndeme bastante Que? que dicindo que dixo a convidada ti non optaras por botarlle pasas a túa sobremesa, porque dixo Ana que lle encantaban as súas pasas e non hai ninguén, vamos, máis fan das súas pasas neste programa que a ti. Pasouseme. Xa, Resistinme. notase que xa estás na idade que eu denominaría señora. Como señora? Eu tamén. Que? Sí, a ver, Señorita? pasa é de señor. Sí. Eso é así, o de señor ou de señora. Deixamos aí facendo o azucre con un poquinho de auga. Vale, non ten Caramelo. cantidades isto, vai así, a monte. A verdade é que sempre o fago a ollo. Ah, vale, perfecto. Vale, pois na casa vos Para facer despois... ollo de Merche Rodal. No, espera, cando poñamos os ingredientes, colguemos a receita, peso na casa e poño as cantidades de verdade, vale? Estuvo moi ben que o prepararas para o Instagram e non para o programa. A verdade é que a idea é maravillosa. Estén atentos, que nos sigan. Correcto, Pues que nos sigan, que estén Non atentos todos os días que nos sigan. ás que redes nos sigan. sociais. Pois veña, Vou facer a dispara. masa das empanadillas. Poderían ser masa de follado, pero vou facer a masa. 3 cuncas de fariña, media cunca de azúcar, Vale. un chisquiño de sal, Ajá. 2 culleradas de canela. Que rico, Preguntache claro, por eso vai a Ana ser se lle doce. gusta a canela. Non lle preguntei porque ainda non falei con ela, Merche. Pois é algo que deberíamos saber, pero bueno. Pois, pero nun minuto pregúntolle cando xa Vale. estes facendo a masa que leva Xa non canela. haya que facer. Exacto. Relamos limón. Pero bueno, se lle gustan as empanadillas doces, entendo que lle gusta o doce e sería moi raro que non lle gustase a canela se lle gusta o doce, non? Bueno, as especias hai a quen non lle gusta, eh? Sí. É que eu a canela sei que é unha especie, pero non a considero unha especie, sabes? Considero como algo básico, Na repostería. claro, na repostería, incluso no café, que hai xente que lle bota Ves? un chisquiño Pouquiño de de canela. canela. Como Sí. che pega o café con canela? Encántame, Madre mía. Encántame o café con canela, sí. Que non se che queime isto, Por favor. Por favor. Baixamos un pouco, vale? Recorda que estás competindo contra Xulio, tens que ganar, vale? O Bueno, sea, o é seu o meu cumpleanos aniversario, podía, sabes? É o meu Pero se aniversario. é o seu aniversario, que pasa? Podémonos relaxar. Cando eu Pois estive que de peso. aniversario non lle dixen ao xefe, dame 1000 euros. non colleche seguro o que día sí. libre. Seguro que sí. Poden dicir, pero seguramente non me faría caso. Seguramente. Bueno, seguimos Entón. cos ingredientes da masa. 2 ovos Ajá. e 220 gramos de manteiga. Uns ovos enormes, por certo. 3 cuncas de fariña, unha cunca de azúcar, un pouco de canela, reladura de limón, un pisca de sal, 2 ovos e a manteiga atemperada como sempre, non entendo. Moi boa memoria, cañotas. Moi ben. Está aí escrito, non é... Pero bueno, ben, que conste que o dixen de cabeza, Serio. Bueno, isto é mesturar coas mans e facer bola. Non hai que amasar nin nada, vale? Estas masas que levan tanta manteiga, simplemente a rexuntar e punto. Moi ben, pois marcho entón con Xulio Mato, vale? Quédase Moi aí. ben. Marchamos, come... O meu Ai, amigo pasteleiro. o meu amigo pasteleiro, o meu señor amigo pasteleiro. Señor, Señor, Don, señor. bueno, Aí mira, tedes, Non vou Xa dicir, está. non vou dicir a idade porque é de mala educación. 49. Xa chulo ti. Sí, 2,75. Como dixo el, aparento 35. No, non dixen eso. Preguntei cantos anos tiñes e que dixeches. Bueno, mira, acabo de facer unha crema pasteleira. Vale. Que según despois me lío. Mira, medio litro de leite, 3 xemas de ovo, 50 gramos de fariña de millo moída e, inda que parexa que fixen maxia, no, acabo de facela. Acabas de facer agora mesmo? Sí, de verdade, ainda está quente, mira. Sí, que está. Mira E como ten unha fumea. textura super Mira como- chula, sí. Cremosa, evidentemente, porque é unha crema. Oi, Mira, Xulio. estos son as cuncas dos ingredientes que utilicei. Que me está dicindo a directora, tes todos os ingredientes na mesa? E eu, no, están aquí, Están aí Gloria, xa, están aquí. xa fixo. Están aquí. En calquera caso vai moi rápido. Bueno, porque pero temos que deixala que a refríe. Vale. Vale, entón, para eso sí que teño outra aquí preparada que xa está fría. Bueno, xa podedes ver que sí que é rápido facela, No, pero é moi rápido. Falei con Merche, Tan fixeche. pronto ferve, Sí. tan pronto ferve e fusionamos unha codela de limón e unha ramiña de canela e xa aí botamos toda a mestura de azúcar, xemas, un poquinho de leite e fariña de millo moída e tan pronto ferve xa está. Queríalle dicir á xente que esta receita vai estar boa simplemente polo feito de que ten un queixo aí que é crema pura, Mira. E ti mira para ese queixo. Mira. Non, eu quero que ese queixo que vexas na casa ben de preto, porque ese queixo é crema. Mira.
Mira. Mira. Iso vai estar... Esto é... Vamos. Esto é... Iso é arzúa. Van a quedar as empanadillas... Eso é arzúa, como Esto é arzúa. Como se meteras aí dentro. Mira, por aquí está Melide e aquí está arzúa. Aí está. Veña, boca masa. Boca masa e xa pilla motor. Mira, eu como sí que fixen os deberes e pesei, mira, teño 110 gramos de leite, Perfecto. 110 de aceite de oliva. O mismo, de leite non queda. Eso é. Mira, vamos a dar un toquiño 12 e botamos 40 gramos de azúcar Vale. e 350 de fariña. Moi ben. Vale. Mira, botamos todo e agora empezamos a traballalo con a culler. Que teño xa aquí. Hoxe estás hasta... Como se nota que está de aniversario que hasta se animou ca masa, Porque dixen, vou facer todo ben para non quedar en ridículo o día do meu aniversario. Correcto, pois como o resto dos días xa quedas en ridículo, hoxe non vai ser o caso, así que imos chamar a nosa convidada a ver que lle parece todo o que están facendo Xulio Masmerchi, a Ana de Andrade en Pontedeume. Un aplauso para ela. Por aquí, Ana, por aquí. Pégate aquí a don Xulio Hola, Masmerchi. benvida. Que tal, como estás? Moi ben, moi ben. Sí. Xa entrou mirando para a masa. Sí. Algo lle viu a masa, xa entrou ya enfilado. Sí, mira, movémola con a culler hasta... Bueno, vou facer unha masa de empanadillas moi Sí. sinxela, vale? Con leite, aceite, fariña e un poquinho de azúcar. Ti que tal te levas cas masas? Lévame. Sí. Sí. Bueno, Pero entón- cómpralas as obleas ou No, fala? fajo. Fala, ves? Sí. Ah, ves? Vale, entón xa hai nivel. Ten que ser, menos mal que nas comprei. Se as comprar non pasaba nada. Bueno, mira, remexémola con a culler hasta que non nos deixa xa Sí. traballar o cando vai espesando e agora traballámola un poquinho a man. Ou si vas mangao, xa Temos- tes a crema e a masa feita no minuto 5 de programa, Ves? Pero, Te das porque conta? despois ven o chollo que é montalas, que Claro, xa verás que claro. risa, Xa, que é a miña especialidade. Pero que E a pasa, man- queres marchar terceiro polo aniversario ou algo? No, Ah. no, estou aquí feliz. No, pero Veño bueno, si queres marchar, como se hai que podes facer marchar, outro eh. programa despois. Vale, sí. Como se temos que ir despois ao lugar. Para con Galloso. Teño problema Estaría ningún. ben, verdad? Non teño Estaría problema ben. ningún. Que chamara Chama Galloso, ahora Chama que está de Claro. aniversario, Xulio, Chama, que estou de aniversario. Que chame e que diga, no, pois agora ves ao lugar. Ou senón, despois no lugar dis, bueno, pa semana veñen, que estivo Xulio de aniversario. Verdad, estivo Sí, Xulio de hoxe aniversario. no, Sí, un a ver. detalle. O senón, Ahora, o senón, Hoxe no. o senón que teño estas Ahora, rapazas. si nos chama Galloso, si nos chaman para ir ao lugar, tens que levar empanadillas para todos ali. Eso está. Bueno. Bueno, Ali collen moitos, Xa, bueno, Xulio, pero algo terás que levar, de agasallo. Ostras, pero tío, que Non lle teño vou- que empezar o miércoles a fritir. Pero non lle vou levar eu, que non sei cociñar. Hombre, non, pero podelas comprar. Pero, vamos a ver, temos un programa de cociña, Xulio, non lle Joder, vamos madre levar. mía, non se lle coñezo a cor da carteira. É unha pasada. É unha pasada. Bueno, pois agora temos que deixar que repouso un pouquiño. Vale. E mentres vou cortar queixo e marmelo. Bueno, por mentres ti cortas, nós marchamos ver o que fai. Merche rodar, veña. Vente comigo, Ana. Vámonos a arrimar aquí. Hola, Ana. Hola. Ponte aquí comigo e vamos desfrutar do que fai a deusa das tortas. A ver. Teño unha masa feita tamén con ovos, É fariña, máis escuro. azúcar. Sí, ten que huele leite e fariña. ten canela. No, porque ten un non par de ten culleradas de canela. canela. Para darlle un toquiño de canela. Gusta a canela? Ah, Sí. ui. Moi ben. Ves esta masa? E agora estou facendo un caramelo, porque aí nese caramelo vou botarlle... Ei, un momento, antes de que vaya o plátano. Zumo de laranxa. Ah. Bueno, que auténtica Ah, pero- pasada, eh? Esta era unha sobremesa que facía sempre miña nai cando era pequena. Despois lle poñía por riba un pouquiño de xeado de vainilla, era un día de festa. Buah, é que isto con xeado Ten que ter unha pinta ten buenísima. que estar boísimo, boísimo. E agora un anaquiño, unha noz de manteiga. E agora cando se derreta, así que é cando botamos o plátano. Moi ben, eh? Moi ben. Nese carameliño. Está moi ben. Pero, quero dicir, a túa empanadilla vai levar isto dentro, non? Isto, claro, isto vai é ser o recheo Sí. das Vale, vale. empanadillas, vale? Moi ben. Poñemos aí. Gústame, eh? Subimos un Gústame. pouquiño, Sí, sí, sí. un pouquiño. Botamos o plátano e se vai a ir facendo nese caramelo con laranxa e con manteiga. Recordamos ya a xente que teña tino co caramelo. Sí. Un, porque se Sí. queime, dous, porque te Porque queime. Porque queima moito o Sí. caramelo, así que moito tío, moito tino. Ana de Andrade en Pontedeume, tesme que dicir antes de sentar cal das dúas levarías ti pa a túa parroquia, pa a túa casa, pa a túa xente, o que ti queiras? Como caldas dúas? Caldas dúas recetas? Cal das dúas así sin probalas, xa, así, pum, así. Así, sin probalas. Así, pam. Hombre, sin probalas levaría a de... A de Xulio. A de Xulio, porque eu non son de plátano. Ups, ups. Canela sí, pero plátano no. Hoxe, no Voltas co Prato, a caída da deusa das tortas. Quedade na galega, porque pode pasar, pode pasar. Ana, vouche pedir que vayas á zona de sufridor, despois chamámoste, vale? Venga. Un aplauso para Ana de Andrade en Pontedeume, que está con nós, con a Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Bueno,
hoxe facemos empanadillas doces. Imaginade queixo con marmelo e empanadilla xuntos nun bocado. Ou plátano e tofe. Ou unha deliciosa crema pasteleira envolta nunha masa crocante. Parece algo básico, pero o certo é que esta receita ven das nosas aboas, as que facían estas delicias en preguiza e con imaginación. A masa pode ser comprada, claro, pero nada comparable a unha feita na casa, con viño ou leite, con manteiga ou aceite de oliva. Engadimos un pouco de azucre e xa está disposta para usar. Para o recheo, 1000 posibilidades. Chocolate, mazao, crema de café, por exemplo. As que fan hoxe Xulia e Merche non teñen igual. Eu aconsello-vos que non deixedes pasar estas receitas, é que nos contedes o resultado, como sempre, en @voltascoprato, porque, como dixo Merche, aí poñeremos as cantidades de verdad, non as que lle parecen a ela. Vale, así que, por favor, seguídenos en Instagram, aí, @voltascoprato. Don Xulio Mato está moi contento porque Ana de Andrade dixo que, atención, Sí, que non lle gusta o plátano. atención, que dixo, Por primeira non metí a pata eu. No, pero o curioso non é que lle gustara máis a túa, é que lle gustou menos a de Merche. Eso é. Entendes? Home, Eso é o máis curioso. Eso entendémolo todo. Sí. Non respetas ningún meu aniversario. No, eu quero incidir... Madre mía, que mágoa de... Machacar aí. Mágoa de amistad. É verdad. Bueno, pues mira, vamos a empezar a estirar. A ver como nos aguantamos mañá que temos a boda do chef. Xa verás, esto mismo con 2 cervezas é insufrible. Mañá temos a boda do chef teño que aguantar a Xulio Mato. Dos Coca-Colas. É verdad. 2 Coca-Colas. Si, ti di máis marcas, veña. Bueno, 2 refrescos de cola. Como nos pagan polas marcas. 2 refrescos de cola. Mira que doada de estirar. Axudámonos con un poquinho de fariña. Esta é a parte que diste que leva máis tempo. E con cuidado, home, claro. Claro. Porque esta masa xa repousou. Mira, teño a que non repousou, Onde está? xa me levaron. Xa marchou. Bueno, xa me levaron. Vou. Levaron a repousar. Levaron a repousar. Está aquí. Esta está sin repousar, esa está repousada. Vale. Si, ten así como unha cor distinta, non? Eso é. Sí. Bueno, Muy bien. entón mira, ves? A ver. De sinxelo. Vamos a empezar por as de queixo con marmelo. Dios. Mira, Igual metemos esta é a un miña trociño de sobremesa queixo. favorita do mundo mundial, Sí. A mí o queixo é o marmelo. Gústache? Buah. Pois mira, joa, que pasa? Sois tú, que me salgo. Estás que te sales hoxe. Bueno, pues mira, ahora vamos a dar así, vamos a ir cerrando pouco a pouco. Oye, fíxate la primitiva hoxe. No. Eu non son... Hoxe era o día, Xulio. Eu non son de xogar, cañotas. Da igual, hoxe era o día. Eu non son de xogar. A min tampouco, pero Vamos a hoxe ir- era o día. Vamos a ir reservando aquí. Era o seu día hoxe. Vamos a apretar un pouco aí para que non se nos abra. Hola. Vamos con outra. Mira, ahora vamos a facer unha con a nosa crema. Mira, esta é a crema que está fría. Movina agora para que Sí. para que refríe un pouco máis, porque ainda está morna, que fixen un pouco. Vale? Sí, Esta sí, é a que fixemos agora, que ainda está, como ves, moi quente. Ese ainda está quente, Ves sí. como cambia de cor cando a refría. Entón, vamos a estirar unha. Vale. Gústame, o que pasa que leva pouca sustancia. Eu pensei que esa empanadilla Home, iba a levar máis queixo e máis pues, marmelo. No, pero eso non abre, hombre. Está un pouco... A masa tamén é moi rica, Vale. masa Entendo tamén que é sí, rica, entendo que sí. claro. Bueno, imos coa primeira pregunta de concurso. Atención, xente que estades na casa. Que dous elementos moi galegos, por certo. Vete, Xulio Mato, nunha das súas empanadillas. Crema e pasta. No, queixo e marmelo. Queixo e marmelo. Como é un payaso, o do No, aniversario. é o meu aniversario, podo decir o que me dé a gana. Vale, perdón. Perdón, vale. Perfecto, é o día do seu aniversario, vamos... Home, digo eu. Pois dimos dous elementos Queixo e marmelo. moi galegos que lle metes a tua empanadilla. Queixo e marmelo. Moi ben, queixo e marmelo. 664-483-419. Chamade a Voltas co Prato, que antes non o dixen, pero repartimos cartiños e, ademais, podedes falar con Xulio. Decirlle, parabéns, Xulio. Eso Parabéns por eses 49. Parece que tes 35, para que el esté contento. Ainda que sexa mentira, a mí non me importa. Non te importa. Entón, agora ese de crema Este é de pasteleira. crema pasteleira. Entón vamos alternando así para que sexa un pouco sorpresa. Moi ben. Ves? Pero ti valas fritir, Eu non? vou nas fritir, sí. Vou facer a empanadilla como me gustan a mí, fritas. Sí. No, pero que me parece curioso que sexan doces, que as fritas van a estar boas. Ainda lle falta un... Moi ben, pois deixamos a Xulio mentre lle quenta o aceite, Perdona, vai boas fritir. non, van a estar moi boas. Vai fritir as súas empanadillas de queixo marmelo e tamén de crema pasteleira. Merche Rodal ten forno, así que entendo que as súas van As pasar miñas polo van forno. a ir polo forno, porque son como me gustan a mí. Ves? Estamos como no ceo das sobremesas. A ti como che gustan as empanadillas? Pois a verdade é que creo que me gusta máis o forno.
A mí, se son salgadas, igual fritidas. Pode ser. Pero cando son doces, gústame máis o Pode ser, pode ser. Da igual, sabes que pasa? Que a empanadilla sempre está boa. Sempre está, sí. Eso, tes Da razón. igual que se xe frita ou ao forno está boa. Tes toda a Entón, razón bueno. do mundo. Pois mira, estou recheando con ese, mira, ulaí e o ese plátano feito co caramelo, coa Guau, laranxa. que colle unha cor super curiosa o plátano, Sí. verdad? Porque queda por fora todo como con caramelo. Está moi Sí. guai. Queda todo por fora con caramelo. Mola, mira, fixade, vos ves como por aí a rosca toda. Ves. Mire, truquiño, para que non abran no forno. Está precioso. Cun poquinho de auga, damoslle os bordes e Pa así que pegue pecha ben. mellor, pega mellor e así non abren despois no forno. Ah, porque no forno tamén pode abrir como na tixola. Sí, Vale, sí. vale. Non Damos sabía, así, pechamos. E sabes que estas non asimos pintar antes de ir ao forno, Porque, porque despois asimos pintar cando saian do forno, oh, con que? con ese caramelo. Merche Rodal non anda con tonterías, Ese caramelo é maravilla. Claro, a Merche Rodal Maravilla. dixolle a convidada que o plátano non era tal e dixo vou sacar a no. artillería pesada. Vou facer os trucos de miña nai, verdad? Tal cual. Tal cual. Sí. Moi ben. Sí, unha por unha, Pois está moi curioso, pegamento. E ala. Tengo que marchar con Veña, eso. marcha. Deixesme. Deixo, sí. Veña, vamos a repartir cartiños con don Xulio Manto. Imos a Bueu. María, que tal? Boa tarde. Hola, Boa María. tarde. Como estás? Ben, estou mirándovos. Moi ben, moitas gracias, moitas gracias. É o mellor que se pode facer a tal hora, Ben. Sí, Estou moi é sí. ben. mira unha cousa. Ti pensas como a Ana, nosa convidada, plátano, ou preferes as empanadillas de queixo e marmelo, crema, que prefieres ti? Eu prefiro as de queso, as de mermelada. Ai, biches. Moi ben. As de queixo e marmelo, As de plátano non. A mí o plátano non é cousa tampouco, non vai Bueno, Hoxe é o meu día, pobre Merche hoxe, Non é o día de Merche, María. Bueno, xa veremos. Bueno, xe veremos, ten razón. Pero pode ser o teu día levando 50 euriños para a casa para Bueu. Vouche fazer a pregunta, veña. Cantos anos cumplo eu? Espera, María. Eu que sei, María. cando cumplís. María, espera. Vamos Dime. xogar. Vamos xogar, ti máis eu, se non o sabes. Vamos xogar. Cantos anos pensas que ten Xulio Mato? A ver o que dis, Dime. Eu que sei, pode ter 50. Bueno. 50 pode A ter. mí non me fai ilusión. María, Bueno, moi cerca, moi perto, moi O ano perto. que ven terá 50, ten 49, Eso. acaba de facer 49. Acaba de moi facelos ben. hoxe. No, moi ben, acaba de facer, Moi acertou, ben. está aí. Acertou. Pero bueno, Pero non era a pregunta dos 50 euros. Sabes que é o que pasa? dime, Mira, as barbas fan o máis vello. Ah? a barba fai tomar vello, dixo. No, e as canas. Sí. E as canas, claro. Claro. E ti tamén. De mí non estamos falando, María? Como faz? María, de mí non estamos falando neste momento, Por favor. Di que sí, María. Estás cada vez máis cerca dos 50 euros. Veña, vamos alá, por 50 euriños, que dous elementos moi galegos, dous ingredientes que lle mete Xulio Mato ás súas empanadillas de 50 anos. Non estabas moi atenta, María? Dime. Dime que lle mete, Dime que lle ti. mete. De queso como se chama? Como lle cha... A ver, con Men. que... Con que... Bri... Mermelada. No, membrillo. Vale, veña, vamos a un aplauso, a María de Bueu porque merece os 50 euros, Bueno, Merece os 50 euros, sí. bueno, non sei que che diga. Sí, merece, merece. Eu daballe 25 porque me tomo ano Dime. máis. Se probades a empanada que fago eu, alucinades. Pois, escoita, É tan fácil como traela. Eso, menos falar e ves aquí a traela, vale? Espera que me rompeu a empanadilla. Non me fixo nin caso. Eu intentei, non é? Intentei. Bueno. Pero non podo, meu fillo, que ando con unha muleta. Bueno, pusimos nós por ela, non te preocupes. Veña, un bico... Mira, Dime, vos a dicir, dime. vos a dicir, mira, eu en enero, se Dios quer, vimos a pasar aquí, porque eu vivo en Málaga, ahora estou en Bueu, pero vivo en Málaga. Ah, con miña vale. filla.
Vale. Entonces, en enero vimos a pasar aquí un fin de ano máis Reyes. Bueno, pues para... Pois en facer unha empanada Perfecto. de atún Perfecto. con huevos cocidos rallados por encima. Perfecto. E unhas uvas pasas que alucinas polas orellas. E unhas uvas pasas xa... A Sí, home, empanada sí, moi ben, que- as uvas pasas, a Merche sí que lle gusta. Que é Navidad. A As Merche uvas sí que pasas lle gusta. dámolas a Merche. É verdade, as uvas pasas damos moi ben, moi ben. Bueno, María, pois agardámoste cos brazos abertos, vale? Veña, De verdad, un bico grande. Hasta loguiño. Biquiño. Chao, chao. gracias. Chao, chao. A pouco máis e facemos todo o programa con María. Sí, sí, sí. Verdad? Sí, sí, sí. Botamos a Sí. falar. Ti vas ben, non? Que Mira, estás estou fritindo, mira, xa ten algún aquí hasta que teña fritido. unha fermosa cor dourada, como facemos sempre. Sí, sí, que che encanta. Encántame esa expresión. Sí, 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 sí. E mira, ves? Tac, tac, toc, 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 toc. Mira, como está de crocante. Sí. Está moi ben, xa as que ten aí fritidas. Moi ben, pois imos deixar a Xulio facendo máis. Hemos con Merche, que creo que en algún momento da súa vida vai Vou querer ir ao forno. Sí, mire, vou deixando ese restiño de caramelo, vou a quentar aí, porque cando saian as Ajá. empanadillas do forno, pintoas con ese caramelo, vale? Moi ben, pois veña, imos ao forno rapidamente, que hai que falar coa xente do Voltas co Prato. Veña. 20 minutos, 200 graus. 20 minutos, 200 graus, evidentemente aquí vai haber maxia televisiva, porque non nos dá moito tempo, así que imos falar co público do Voltas co Prato. Imos falar con Ana, veña, vamos a hablar. Agora sí que podedes... Houve un señor un día que polo Instagram puxome eres un pesado pedindo aplausos. E sabes que lle contestei eu? Son gratis. Claro, é lógico. É así ou non é así, é así. É que cando temos público dá gusto, hai que pedir aplausos, claro. Cando hai público, a máis ben animado o público, sí que... Hai que pedir alegría. Hai que pedir aplausos, verdad? Sí, Exactamente, sí. hombre. Además, cando xa desgrave na declaración, eso vai ser moito. Imagínate. Bueno, como ves o tema? O tema vexo moi ben. O que pasa é que tamén vexo que as empanadillas de plátano, que a mí non me gusta o plátano, pero que tamén teño unha pinta que Non intentes arreglalo tampouco, Eu non quero arreglalo, quero probalo. Vale. Entón podemos decir que hai partido. Sí. Es que pouco me dura a miña alegría. Sí, dúralle pouco. Eu non dixen nada. Nada. Eu Vamos ver que é o dixen que a pasa. vista. Vamos ver que é o que pasa. Bueno, Claro. vouche pedir que te levantes, que veñas conmigo, vale? Porque en breves vas probar. Veña, vamos a dar un aplauso a Ana, que está connosco na Voltas co Prato de Televisión de Galicia. Tira aí, ponte á esquerda de Xulio. Por aí, Ponte aquí. A ver, mira pa aí, encheunos vouche de... Que boa pinta Claro, teñen. paseinas. Queres sacar as empanadillas do forno? Pois veña, vamos a sacar as empanadillas do forno. Vete comigo, Ana, vente comigo. Veña, Vente vamos. comigo. Pero non lle des a espalda á cámara. No. Non te vexan na casa. Aí está, mira. Quero un tachán para esta Detente, muller. sí. Quero un tachán para esta muller. Venga. Pon aí. Guau. Que auténtica maravilla. Vou a pintalas con ese caramelo e listo, acabei. Moi ben. Moi bien. Vamos ver de cerca as de don Xulio Mato, Mira. que lle botou azúcar e canela, Doña non? Eu azúcar e deixei canela. Claro, que se escorrera un pouco o aceite sobrante, Moi despois ben. aceite e canela. E ahora teño xa outra tandada, pero temos que ir probar, porque Sí, se nos acaba. así, esas deixas facendo para despois. Eso vale? deixo Sí, facendo. sí, Que queden aí. Deixo facendo entre un pouco veño. Vou pedir un fortísimo aplauso para os cociñeros do Voltas co Prato, porque son... Maravillosos. Que queredes que vos diga? Vamos probar, veña. Ven por aí, Venga. A canela, Vamos roubaron para a a zona canela. de probadores. Aí na esquina. Sí. Aí na esquina, e mentras tanto facemos a pregunta de concurso de Merche Rodal. Porque que froita usa Merche para o recheo das empanadillas que non lle gusta a Ana de Andrade en Pontedeume? Bueno, igual, hai que probar, igual. Pero que é? Plátano. Plátano. 664-488-341-9, sí, chamade. 50 euriños en xogo. Que froita usa Merche para o recheo das empanadillas? Usa plátano. Plátano. Usa plátano e temos a Ana probando, de momento, as de Xulio Mato. Vamos a hacer la nova. Rosa María, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. A ver, Rosa, rápidamente, que froita utiliza Merche para o recheo das empanadillas? O plátano. Moi ben, ben. aí está. 50 euriños que marchan para Celanova. Este de membrillo. Xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, podo mandar un saúdo rápido. Rapidísimamente, veña. Vale, a toda a miña familia, en especial a Sonia, que se mellore. Moi ben, pois que se mellore Sonia e un saúdo tamén para a túa familia. Un bico grande. Te loguiño. Chao. Rosa María, que leva os 50 euros. Mirade como está aí derrete, como se derrete o queixo. Tens que probar de Merche ou... Que? Vou probar a de Merche. Eso foi cara boa ou cara mala? Boa. Ah, foi boa.
Pero esas eran as de Xulio. Sí. Esa cara foi polas de Merchi ou polas de Xulio? Todavía non as probou. Foi boa. Vale. Non quero dicir nada, é que agora neste plató pensades que non, pero hai moita tensión, Porque pode caer a deusa das tortas nun momento decisivo. Imos alá. Ana de Andrade en Pontedeume, despois de probar as dúas receitas, quen gañou Voltas co Prato da Televisión de Galicia? Creo que de Julio. Xulio Mato! Aí está! Caeu a deusa das tortas! E iso pasou hoxe aquí no Voltas co Prato. Vémonos o lunes con máis receitas, como sempre, aquí. Chao! Mua. É pastelão.